pasa? E aí entra o das relacións intermitentes. A relación estaba aquí houve un problema. Marchei, porque non o quero afrontar. Pero agora veño e vou aquí. E daquela eu vou volver a andar o camiño ata que me toque outra vez con este problema. Que pode ser calquera cousa fácil de reaxustar a veces. Mira, que a min isto así non me vai moi ben, vale, pois a min importasme, eu quero manterte. E ímelo reaxustar. E aí entra a relación intermitente, volves aquí. Cando chegas outra vez ao problema, volves marchar. Cando volves aquí. E sempre vas chegar a ese problema. E cada vez vas chegar antes. Porque isto no namoramento é algo clarísimo. Vale? Hai unha idealización, hai unha química, hai todo é a hostia, pero ti a persoa na coñeces. Que pasa? Que ti non vas sentir ese enamoramento nunca máis, ca mesma persoa. Daquela, vas chegar aquí máis pronto. O sea, vas chegar de contado. Sí? Estás indo, hai xente que está anos así. E hai que ter gana de sufrir. Que pasa nestas relacións intermitentes? Que iso é droga pura. Iso é droga pura. Ti estás ca persoa, ti tes esa dependencia emocional que hai un punto no que é san, sí? Pero despois desta ruptura ti tes ansiedade porque che falta a persoa, a ti faltache a túa droga, a ti faltache ese bons días, ese contarlle, e romantizámolo, ai, vin isto, eu mandaría isto porque era o que nos unía e xa non llo podo mandar. Eso é mono puro. E ti como solucionas? Ti queres que a persoa volva. Daquela, cando volve, xa está, tes a túa dose. Estás ben. E claro, dis ti, esta persoa é a persoa que eu preciso, porque cando está, estou ben. Estás ben un tempo. E despois chegas outra vez ao problema, outra vez a persoa desaparece, outra vez ti entras en ansiedade. Isto é tal cual a droga. Cada día estás peor. Cada vez, cando volve o subidón é grandísimo, e cando marchas sufres moitísimo, e aí é o de non podes romantizar a dor, pero ti a dor de perder unha persoa tens que sostela no tempo. E asumila. Marchaches moi ben. Xa está. Eu agora teño que pechar esta porta e traballar en mí. Iso é madurez. E o outro é, non sei, é que pregúntome canto lle importas a unha persoa que marcha por non soster un malestar. A persoa non é tonta, sabe que che fai mal a ti. E ás veces eu non quero nin pensar, non, que ese narcisismo cultural é unha estrategia de manipulación. Pero é que eu creo que sí que é unha dinámica onde a persoa sabe que xa te ten enganchada. E ás veces é porque xa aprendeu estas dinámicas. E todas as súas relacións, incluso as amizades, se moven así. En ir dando un pouco para que se manteñan aí e saber que eu estas persoas teñoas aquí. Estas persoas non che queren ben, estas persoas están enganchadas. Están enganchadas desde esa adicción, desde esa ansiedade, e aí non hai amor. Porque a persoa que precisa que volvas para baixar a súa ansiedade e o seu malestar non está pensando en ti, está pensando en si mesma, en que necesita esa dose. É dicir, que ao final estarás contento, porque te moves aí e sabes que tes persoas que sempre están, pero a ti non che quere ninguén. Ninguna destas persoas se preocupa xenuinamente por ti. Ás veces hai pensamentos super disfuncionais ou cruéis, non?
incluso desexan que che pase algo, porque é que ti vas volver. E desexan que che vai mal, porque é cando ti vas volver. Desde o teu egoísmo, que esa persoa desde o seu egoísmo tamén quere que volvas a calquera prezo, sabes? Eso non é amor.